Neste 2022 cúmprense 50 anos da declaración do Conxunto Histórico e Artístico de Combarro. Para celebralo e en plenos trámites para facerse coa xestión da Illa de Tambo, o Concello de Poio organizará a primeira volta nado ao illote para poñer en valor o seu patrimonio. Que se xa unha proba significativa para a promoción económica, para a promoción turística do Concello e, e sobre todo para poñer en valor neste momento o 50 aniversario do Conxunto Histórico de Combarro. Decir tamén que temos a sorte de que estén iniciadas todas esas xestións para podernos facer coa xestión de Tambo, entonces se abren oportunidades deportivas para volver a facer novas rutas, poder tamén chegar a outros lugares do municipio que tamén teñen mar. A proba partirá dende a Praza da Chousa en Combarro e constará de dúas distancias de competición, unha de 4.500 metros e a outra de 6.000. A proba longa é de 6.500 que permitirá dar a volta á Illa de Tambo, percorrer o faro de Telno Chico e coñecer os fondos marinos que ten a Illa de Tambo. É unha proba que estará aberta a nadadores a partir de 16 anos, poderán participar con ese neopreno. A proba de 4.500 para a xente que aínda non se atreve para unha proba máis longa. A previsión é reunir a máis de 300 nadadores na proba. A competición dividirase por idades con diversos premios segundo a categoría. Non unha franxa de idade, a partir de 16 anos, cada 10 anos se fará unha categoría. Se darán inicialmente premios aos nadadores absolutos, os 3 primeiros clasificados na categoría masculina e femenina. Tamén se darán premios aos que non levan neopreno. E daremos premios ao primeiro nadador local de aquí de Combarro e nadadora, e o máis veterano e máis xove. O Concello quere aproveitar a proba para realizar máis actividades que poñan en valor tanto Combarro como a Illa de Tambo. A competición terá lugar o 21 de agosto.